Moi bons días por ter vido a esta rodal de prensa na que imos facer a presentación xa oficial ante o noso público deste 18º Festival de Títeres Internacional de Redondela, no que, como cada ano, pois poñemos as nosas rúas e as nosas instalacións cheas de cor, cheas de arte, cheas de teatro en pequeno formato, cheas de monicreques, para que pais, nais, fillos e fillas pois poidan pasar aquí uns días maravillosos compartindo con nós este recuncho aquí do fondo da Ensenada de San Simón, que é o noso concello, Redondela. Acompáñanos na mesa pois dúas persoas que forman parte da organización de xente titiriteira, son quenes están levando a patuta e traballando durante todo o ano para que este Festival de Títeres saia adiante dende baixa pois 18 anos, dende o ano 2000, e tamén, don Luis Crespo e o señor, coñecido de todo o mundo, señor Cuña Tatán, e o noso alcalde Javier Vaz, que pechara esta presentación. Neste festival, temos, como todos os anos, programacións para os escolares aquí en Chapela e en Redondela, temos programación de salas e temos programación tamén de rúa, como non podía faltar, e, nos autobús que vai vivir este ano dun recuncho diferente para pechar neste próximo domingo. Hai tanto do que falar, intentar resumilo sempre é complicado. Son 18 edicións, como ben dixo Teresa, seguimos respetando estes tres eixos fundamentais que son campaña escolar, programación de sala e programación na rúa. Unha pregunta que sempre surxe as novedades que trae este ano o festival. Pois por contestar a isto, unha das premisas que tamén temos a hora de programar as actuacións na vila é enseñar tamén un pouco Redondela, xa que en algún sitio temos que ubicar a actuación, entón intentamos enseñar tamén un pouco a vila. De feito, este ano vamos a ter dous escenarios novos, que son en frente a entrada ao río Maceiras e a rúa Castro San Pedro, para que o espectador tamén teña unha nova visión e conozca un novo espazo. De feito, fomos medrando con estes anos, que tamén nos obligou este ano por primeira vez a sacar un mapa de toda a Redondela cos 16 escenarios, porque si é verdade que temos moita xente que ven de fora, incluso son tantos os currunchos que intentamos aproveitar que hasta a mesma xente de Redondela lle temos que dar un mapa para que se ubique. Despois, tamén quero destacar a participación de todo o texido empresarial de Redondela, e quero contar unha especie de anécdota. Toda esa xente que ven aquí, lóxicamente, colabora con nós, e nós, en contrapartida, lle poñemos a súa tarxeta para que darlle visibilidade ao seu negocio. Pero despois hai unha segunda lista B, que é xente que quere colaborar co festival, pero que non quere vir no programa, é dicir, ten interés en que se manteña o festival, pero non ten interés nin quere na publicidade. Eu penso que tamén, porque despois moitos lle petarían na porta, non? Entón, colaboro co festival porque pareceme unha actividade moi interesante, pero non me poñas a publicidade, que a mí me parece que reforza o interés e a capacidade que ten este pobo a hora de xestionar e de levar adiante este festival. Despois, por último, tamén mencionar un apartado económico, que sempre é unha cousa importante, que está presente en todo tipo de rolda de prensa. Partimos cun orzamento aproximadamente de 95.000 euros, nos lle pedimos axuda, firmamos co Concello de Redondela un convenio de 47.000 euros, e despois lle pedimos axuda a todas as administracións, a Diputación Provincial, a Xunta de Galicia a través do Agadic e ao Ministerio de Cultura. Cando Juanjo Amoedo fai o plantexamento, non o fai que unha institución o faga ou que unha compañía o faga. Fai este texido, en donde comerciantes, veciños, asociacións, colectivos veciñais forman parte da estructura. E eu creo que o mérito destes anos, destes 18 anos, que agora, como ben decides, hai xa unha maioría de edad, é manter esta estrutura. E, de algún xeito, todos, como decías ti, Luis, temos dentro de nós, e como decías ti, o Festival de Títeres como referente anual de algún xeito de ADN propio de Redondela. Eu sempre fago unha reflexión a este respecto, e é que o Festival de Títeres de Redondela pasou da Comisión de Festa de ir unha bolsiña no ano 2000 por cada unha das tendas de Redondela para participar. Pasamos polo casete, polo radiocasete, gravábamos casetes con información: benvidos ao primeiro Festival Internacional de Títeres de Redondela, e facíamos todo isto
manualmente, non? Hoxe en día fomos avanzando e acoplándonos ás novas tecnoloxías, non? E tamén quero recordar aquí agora moitísimo tamén a Marga Maderal, que deixou nos ano pasado, que forma parte tamén deste festival e desta asociación, e coa súa aportación de ideas, sobre todo nese apartado solidario que era as comidas que se organizan en este festival, que sigue manténdose ali na Portela agora, non? E que son tan bonitas e que son referencias dentro das compañías, porque non en todas partes te tratan como Redondela, Invitar dende xente titiriteira como presidente da asociación a todo o mundo para que asista ao festival, para que a partir do martes, que é a primeira función da noite para o público, veñan, acudan e xa merquen as entradas para toda a semana, porque pódense mercar a partir do martes na taquilla do multiusos, e que disfruten durante tanto na rúa o día 17 como no fin de semana. Estaba lendo aquí no programa do festival algo moi importante, e é que un amigo noso, Rod Barnett, que estaba preprogramado para vir aquí ao festival, faleceu o pasado 1 de maio. Queremos rendirlle homenaxeos en esta presentación, saber que ele vai a estar con nós, estea onde estea, e que foi un home moi cariñoso, compartiu con nós moitísimos momentos, participou neste festival, creo que en 2 ocasións, non foi? E estaba disposto a volver porque tiña Redondela como patrimonio do seu traballo tamén. Para el, un sentido homenaxe, e que saibades que estamos aquí para compartir con vos este festival a partir xa deste momento.